Despois hai na televisión, a verme a mí, que nas paus me gustou solo aquí. Mira, nun sentido. Perdón, estamos a falar con José agora mesmo. Escoitei. Que? A quen oímos? É il, carallo, non o és. Bueno, pois ele é José e ten un gran padecer porque José é veciño de Celme, en Rairiz de Veiga, en Ourense, e leva un ano nun auténtico sin vivir. A súa problemática comezou pois cando a aldea chegou que el máis os veciños da zona coñecen como o Rambo de Celme, que é un home de 51 anos, un presunto ocupa que se anda a meter nas casas alleas, anda ocupándoas. Eso é o que din os veciños, non só iso, senón que tamén estraga esas casas nas que se mete. Os veciños teñenlle medo porque di que reciben ameazas deste home e que, dende logo, pois, cando chegou el, acabouse a paz do lugar. Non só en Celme, senón tamén nas aldeas lindeiras. O que pasa é que xusto en Celme a problemática é que só vive este presunto ocupa e José, co cal José está inda máis que preocupado porque está el solo con el. José xa non sabe que facer, ata puxo unha alarma na súa casa que non serve de nada, asegura. Pero bueno, José, sen dúbida que non máis padece porque vive día e noite o carón desta persoa, pero tamén os veciños da redonda, tamén os cazadores do Couto. Este presunto ocupa tuvo unha pelexa cun deles, cun dos cazadores, e mesmo lle chegou a roubar un puñal. E isto, cuidado, é un problemón, porque din os veciños aí de Raíz de Veiga que este home, este presunto ocupa duns 50 anos, sempre anda armado, cunha barra de ferro, cunha machada e incluso agora co puñal. Hoxe estivemos con José, a persoa que vive o carón deste home, incluso que lle berra, como acabamos de escoitar neste avance, e atención, José, aos seus 77 anos, di que ata a Garda Civil lle chegou a dicir que era mellor que marchara se quería ter algo de paz. Cristais reventados, tellas polo chan, tellados parcialmente estragados, mesmo algún arma branca roubada. É o que denuncian as veciñas e os veciños de Celne, Rairiz de Veiga, que leva a cabo o coñecido como o Rambo de Celne, un presunto ocupa que xa deixa o rego por outros lugares deste concello, pero que desde hai un ano ten ocupada unha vivenda neste lugar. Hola. Boas, vostede é José? Sí. Nesta casa vemos estragos tamén feitos por esta persoa. Sí, por todo, sí. En que momento, sí? Sí. Claro que... De quen é esta casa? Ese é dun que está en Ourense. É familiar do coñecido como Rambo de Celme. É veciño noso, era de aquí os pais. Claro. E por que está así neste estado a casa? Que ocorreu? Eu o ocupa, ven aí de noite e rompelle casa todas as noites e eso. Estas marcas que vemos aquí, José, nesta plancha que está diante, isto fixo el. Iso todo el. Canto tempo leva este conflito aquí? Leva máis dun ano. Mira, nun sentido. Perdón, estamos a falar con José agora mesmo. Escoitei. Que? A quen oímos? É il, carallo, non o és. Ele é o Rambo de Celme. Está berrando. Berra, por exemplo, fillos de puta... maricós, e fala solo, estaba a tarde aí, falando así. José, amosounos fora os estragos noutras vivendas, pero vostede tamén as sofre na súa. Sí. Que vemos aquí? Que lle fixo? Ahora non vedo los cristales todos rotos. El e vostede son as únicas dúas persoas que viven aquí? Sí. Estaba eu solo, e veo il pa aí, pero foi como di a Guardia Civil, dixo, din que é mellor estar un solo que mal acompañado. E é verdad. Que lle fixo aquí, José? É que meterme con ferro, o sea, meteu un ferro que trae... Sacragoulle un ferro? Sí, sangraba, e depois rompeu o móvil tamén, e aí fora. Era uma uno. Entón, depois, eu marchei a outro pueblo aí, que non tiña móvil, para que chamare noutro pueblo aí forxás, para chamar a Guardia Civil e tal, que viñera. Para que lle acudiran, claro. Claro, e viñeron ali os guardias. Bueno, é moi de fondo, pero volvemos a oír, cada vez que damos un paso aquí pola aldea, agora que seguimos na casa de José, oímos que de vez en cando el segue botando berros, está así todo o día, non? É toda a noite. E encima os guardias me dixeron un día, usted debía ir pondo unha familia a marchar de aquí. O sea, dicíanlle que era... Tiña que ser vostede o que marchase. Que me marchara de aquí. Por a súa seguridade. E dixen eu, pero me cago en Dios, que goberno hai? Entón eu teño 77 anos, e estou solo aquí no pueblo, e teño que marchar do pueblo para que quede este home así.